Tras meses de intensas negociacións a través da FEGAMP, a UCA de Ribeira, xunto con outras 13 unidades de toda Galicia, pasará a depender da Xunta. A Corporación Municipal aprobaba este mediodía o traspaso dos medios persoais e materiais da unidade O Sergas, consolidándose así como un servizo sanitario de pleno dereito. E hoxe ratificamos este traspaso dos medios de personais e materiais ao Sergas, que estou segura que redundará nunha mellor calidade asistencial. E este paso tamén facilitará aos drogodependentes e a todas as súas familias unha resposta terapéutica de carácter asistencial de calidade, con uns servicios sanitarios máis próximos e unha coordinación procurando unha reinserción o máis doada posible dentro da sociedade, que é ao final o que queremos todos. O acordo saiu adiante por unanimidade, posto que todos os grupos da corporación coincidiron en que se trata dun servizo sanitario cuxas competencias dependen do goberno autonómico. Este servizo que se pasa aos Sergas, entendemos que quen debe prestar este servizo de forma directa e non o Concello, e polo tanto nos alegramos de que isto comece a ser así. Creo que é un día histórico, es decir, na miña vida creín que iba a haber isto despois de tantas idas e venidas de SIS e nos e tal. Creo que é un tema de xusticia social. Eu simplemente agradecer ao todo o personal que forma a UCA o servicio que la ha prestado durante estes 30 anos. Creo que é un servicio super profesional e que atende a moitísimas demandas non só de xente de Ribeira, como dixo antes a señora alcaldesa, senón tamén de xente da contorna. O voceiro do PBBI destacou tamén o aforro que supora este traspaso para as arcas municipais que viñan financiando parte do servizo. En este momento el Concello de Ribeira asumía un coste anual superior al €500,000. Hay que agradecer a la Xunta que a través de la FEGAMP ha aportado una subvención, según datos del año pasado, de unos €384,000 y el resto recaía sobre las arcas municipales. Tamén nesta liña o portavoz do BNG aludiu á natureza comarcal da unidade con usuarios de todo Barbanza, polo que non tiña sentido que unha administración local viñera asumindo a súa xestión. Un servizo sanitario non tiña moito sentido que fose desenvolvido por parte dunha administración local e, sobre todo, cando presta servizo a máis dun concello. Temos que lembrar que as unidades de condutas aditivas son servizos comarcalizados e, por exemplo, no caso de Ribeira, pois atende dende Rianxo a Porto do Son. Durante o pleno, a corporación acordou tamén desistir da solicitude de adscrición do inmoble da UCA, propiedade da Tesourería da Seguridade Social.